Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. A verdade é que vir hoxe aquí a falar da Plisán é algo así como vir a falar da nai ou o pai de todos os despropósitos urbanísticos deste país ou de planificación industrial. En Pontevedra, na nosa provincia, no conxunto de Galicia, xa temos o noso aeroporto de Castellón, algo que soe facer moi habitualmente o Partido Popular. Infraestructuras que supostamente sirven para unha cousa, pero que logo do tempo, para o único que serviron, é para malgastar decenas, neste caso, decenas de millóns de euros, simplemente para que o seu objetivo, que existan empresas que poden dar postos de traballo, pois non existan. Eu recuperei hoxe e onte, preparando esta intervención, os anuncios do señor Fraga sobre este parque. Claro, tuvín que recuperarlos a través da internet, porque daquela eu apenas era un pequeno vinteañero, pouco preocupado pola vida parlamentaria. E resulta que en aquel momento o señor Fraga e o Partido Popular anunciaban que isto iba a conseguir que se puxesen encima da mesa 10.000 postos de traballo. Días despois non temos ni siquiera o primeiro posto de traballo, pero sí tivemos, por consecuencia da demora na súa infraestructura, como unha empresa, por exemplo, tivo que pechar as súas portas, porque durante anos estuvo convivindo cun concurso de acreedores donde a súa única vía de escape era compromiso de construcción deste parque industrial. Por tanto, decisións como estas non só costaron ao erario público decenas de millóns de euros, sino que ademais costaron decenas de postos de traballo que sí existían e que foron socavados pola ineficacia e ineficiencia dos gobernos deste país, pouco preocupados por facer as cousas ben. Eu sempre comparaba o meu concello con Springfield, porque o meu concello, Vila García de Arousa, ten dúas cousas únicas no mundo enteiro. Ten un parque soterrado que ten unha planta por encima do nivel do mar, e ten un paseo marítimo onde na mitad do paseo non se ve o mar. É un elemento único, diferenciador para o noso concello, pero tamén Galicia ten elementos diferenciadores. Unha cidade da cultura, absolutamente sin cultura ningún, que é unha fochanca de millóns de euros, e portos exteriores sin accesos, e hoxe se demostraba, como tiña eu nos papéis, e como ben dixo o portavoz do Partido Socialista, un parque industrial con accesos, pero sin industria e sin parque industrial. Por tanto, nesta Cámara dos Horrores, das desavenencias urbanísticas e dos proxectos urbanísticos errados, creo que este debe de ocupar un elemento preferencial no que é a historia do país. Sobre todo para que estas cousas non se volvan a repetir, porque, dende logo, que non pode existir un país sin planificación e ordenación respecto aos parques industriais. Todos coñecemos multitude de concellos que teñen parques industriais obsoletos, abandonados, sin ocupación, e tamén coñecemos multitude de concellos que necesitan chan industrial para que se desenvolvan proxectos industriais moi importantes. Por tanto, aquí, de algún momento, habrá que ponerse a planificar como e donde se distribuía o noso chan industrial para que seamos capaces de dar cabida a todas esas empresas que necesitarían ese chan, pero, sobre todo, nunhas condicións dignas tanto de acceso como de equipamentos. Eu, a semana pasada, visitaba Ponteceso e, por exemplo, ali hai un polígono industrial que non ten nin os mínimos requisitos a hora de acceder, por exemplo, a rede inalámbrica ou un montón de servicios que fan inutilizable para moitas empresas esa infraestructura. Por tanto, estamos absolutamente de acordo coa primeira parte da exposición e do punto da moción do Partido Socialista que fala dun plan galego de dinamización e promoción dos parques empresariais. E cando falamos de que se debe, de canto antes, rematar a situación da Plisán, o primeiro que preguntamos é como é posible que dende o 2000 ata o día de hoxe non se fixera nada. Como é posible que esa situación se dé, que se teñan malgastados centos de millóns nesa situación e que non haya ningún responsable político? Porque nun país normal, eu creo, que unha infraestructura que se anuncia no ano 2000 e que no 2016 non ten nada realizado e ni siquiera ten unha sola empresa instalada, terá que ter alguna responsabilidade política. E polo menos os responsables políticos desa aberración deberían de estar dando contas non só, seguramente tamén, sobre o malgasto de carto público, sino tamén sobre a responsabilidade da súa incapacidade. Pero neste país eso non pasa así. Se poden facer aberracións como as portos exteriores sin accesos ou como isto e non hai ningún responsable. Por eso creo que estas cousas teñen que saber a cidadanía galega. Non é verdade que neste país non existiran recursos económicos para facer cousas. É que neste país se malgastaron recursos económicos para aberracións que en moitos casos serviron para moi pouco. En todo caso, sí, para demostrar que necesitamos cambios de rumbo, cambios de gobernos e gobernos que se tomen en serio o futuro do país e que polo menos planifiquen o que é a nosa política industrial. Noso grupo anuncia que vai a traer esta Cámara unha proposta de política industrial concreta que ten que ver coas demandas que se fan non só en Europa, senón tamén no propio Estado, sobre a necesidade de implementar algún tipo de industria que non existe e que nos, dende logo, poderíamos ser un eixo fundamental para o acceso a ese tipo de industrias ao conxunto de Europa e, sobre todo, ao sur de Europa, que non teñe ninguna. Pero, dende logo, que non é posible que un goberno que leva gobernando desde que existe
esta cativa democracia no país sexa quen de manter situacións como a da Plisán, que, dende logo, son absolutamente inaceptables e que, dende logo, deberán de pagar políticamente. E alguén debería explicarle a eses traballadores donde, que foron convencidos por membros deste goberno que non se preocupasen que a súa empresa se salvaría porque se iba a construir a Plisán xa fai máis de 10 anos, que hoxe están na rúa ou en moitos casos en parados de longa duración por decisións como estas, cal é a responsabilidade dos políticos e que van a facer para resarcir os danos que tiveron estes traballadores e tamén os danos que sufriron aqueles que foron expropiados e non pagados con obxecto de facer esta infraestructura. Como xa me pasei do tempo, pero creo que non só era unha boa portavoz de pesca, sino seguramente mellor presidenta da Cámara que o que habitualmente exerce. Moitas gracias. Pero non abuse da confianza. Moitas gracias.